gallo. Son verdes e amarelas, non me toques e non callo, non me rompa las canelas, o do verde gallo o do ras, tras, tras, quero meu amor, quero meu rapaz, o do verde gallo o do rus, trus, trus, quero meu amor, quero ben Xesús. Vai tú, vai ela, vai tú pra casa dela, vai tú, vai ela, vai tú pra casa dela. E do meu gosto, e da miña opinión, e da madeira máis fina da raíz do corazón. Casaba muller. Bueno, Para que vivas da segura, por si acaso. bueno. Pues cuando quiera. Sí, sí, cuando quiera nos cuenta lo que quiera. Non, preguntaime que é o que vos vou contar. Pues contenos como vivían antes, cando eran novos. Como vivíamos. Sí, como era a vida aquí. Bueno, máis difícil que agora. Bueno, pues eso é o que nos ten Agora que contar. conseguiré cantar. O das festas que facían. As festas eran máis alegres que as son agora a juventud. Íbamos, vos vendo, Corral de Vacas é esa montaña que vendes aí de frente. Íbamos por a hora da siesta, íbamos á festa. Levábamos unhas alpargatas por o camiño e outro para poñer alá. E íbamos contentas como cucos. Agora todo é para verín. Claro. Estás tamén na aldea. Aí que unha festa están todas así mirando para a orquesta. Nin saben bailar, va. En primeiro lugar non saben bailar. Porque non bailan, só van ali. É o que fan. Pero antes había máis festas que agora, non? Sí. Mas festas agora non... Bueno, en Portugal sigue habéndoas. O que pasa é que non van arde aquí quanto máis a Portugal. Eu ainda de casada, xa con críos, xa íbamos aí a Santa Marta, ese un puebliño que hai unha capilla aí onde fixeron a autovía. E íbamos, ainda íbamos á festa. Iban casar, esa festa non quedaba nadie do pueblo, era máis de aquí que de lá. Pero agora non vai nadie. E que facíades nas festas, Elia? Bailábamos, que íbamos facer. Solo? E logo. Pensas que é como agora que... Pero tamén nas festas tamén se iba a ligar, non? A ligar. Bueno, o mellor o que tiña novio xa iba con el. E o que non buscaba eu? Bueno, que non bailaba e deixaba o novio á parte. Sempre se vai co novio. E despois das festas viñades de noite, de día... De noite, a poñerse o sol casa todos. Verdad? Todos os do pueblo. Non era de noite como andáis vos agora. Viñades Vos todos... agora é ás 8 que empezan as festas, todo de noite, todo de noite. Noite todos os gatos son pardos. Era moito máis alegre que é agora a juventud. Agora parece que están todos mortos. Se non van para Verín xa non saben onde meterse. Verdad que ventes estar no pueblo, verdad? Sí, pero, bueno, tú non vas moito. Porque eu son moi caseiro, verdad? Eres? Así. Bueno. E antes cantaban os reis. Eu, por acaso, non gosto de cantar, pero cantaban os rapaces. Este ano ni se enteramos cando eran reis. Iban por as portas cantar os reis. A mí non daballe un can, que antes de céntimos que era, cada un daballe o que podía. E iban como cucos. Agora non hai nada, agora os rapaces é moi distinto. Eran as navidades, visitábanse as familias, reuníanse, agora nada. Se somos tres en casa, somos os que quedamos. E nas matanzas? E nas matanzas, bueno, nas matanzas ainda se reúnen agora. Ainda se reúnen. Pero... de máis nada. Pero a vida era moito máis alegre, vos parecerávos que é agora. Para vos. Pero eu, no meu parecer, ainda non viña unha festa, rendíanos o tempo, porque era unha festa, e a de Corral de Vacas, eso é o 15 de agosto. Bueno, ainda de Leso está o domingo e a festa en Corral de Vacas, outro día na Santa Marta, outro día en Vila Verde, que nós íbamos máis a estas e Batamaguelos, por acaso, só foi unha vez a festa. Claro, se pueblo fronterizo, Nós estamos fronteirizo, íbamos máis aí, a Vila Miña, eu a Vila Miña tamén fui xa de casada, pero de solteira non, porque nin facían gran festa. Cando fixeron unha boa festa en Vilariño, e eses pueblos, todos eses pueblos inmediatos. E Raval tamén ainda foi unha festa, e a Mandín. Pero despois non... Pero contentos como cucos. E íbamos a pé,
porque agora se nos Claro, vai... porque antes, Non había un coche. por eso, normal, por eso tenían que volver de día. Aquí non había un coche. Así aquí tiñamos que ir a pé. E cando iban a Berín, que iban? A pé. A cabalo dun burro. Se fora a hora, mataban os ametás por aí. Era unha burricada, salían de aquí de Fecer, de Mandín, de Tamaguelos, viñan de Fecer de Cima, era unha burricada. Íbamos a Verín así. Non é bueno, antes da guerra había a línea do Lirón e outra que chamaban onde chamaban? Freire. Que? Freire. Ferreira. Claro, tío Freire e o Lirón. O Lirón era o que máis. Entón, ainda había línea, que eu ainda me acordo vir cando hubo unha película en Verín a película sonora, que antes era por líase no cine. Entón, cando saliu esa, eu ainda estaba solteira, tería eu entonces, que tería, 17 anos ou así. E saliu esa sonora e fomos, ainda fomos no Lirón, fomos ver a película, era o Carlos Guerrero. Acordas como se chamaba a película, Elia? Non te acordas? Non me acordo, pero sei que foi a primeira película que hubo falada, Claro, sonora. porque antes tiñades que ir lendo, non según iba a película. Bueno, acórdome agora como iba a película. Non, Non me acordo como se chamaba. Eu non sei se era esa dun rosal florido que cantaban así, Carlos García. pero fora a Florentina, Doña Pilar e a... quen foi máis? E a Pepita e a abuela aquela. E eu e a Florentina. Fomos as únicas que cobraban-nos. Foi unha peseta para a línea e outra para 2 pesetas. Bueno, ya era. Pero non... e aquí nesta zona como viviste esa guerra? Porque claro, tú acordaste da guerra, non, Elia? Non me vou acordar. Xa estaba Bueno, casada. non sei que, claro, non sei que non a vimos. Sentíamola porque marcharon moitos do pueblo. E cada vez que había unha toma de algunha provincia era romper unhas campanas con toda esa música. E aunque non houbera gana de cantar, había que ir cantar o cara al sol. Porque quen tiña lá a familia podía estar ao mellor morta, pero bueno, era así que había que ir. E é todo o que sei. Pero cambiou moito. Bueno, se cambiou. Despois a guerra ainda durou 3 anos. Empezou o 18 de julio e terminou o 29 de abril do 39. Empezou o 36. O 18 de abril, de julio, e terminou o 29 de abril de 3 anos despois, do 39. E como vos enterastes aquí de que había guerra? Nin que estuveramos... Non éramos os mesmos medios de comunicación, non? Nin que estuveramos nunha cábila. Non fomos de Non aquí se para lá. enteraríamos de outra cousa boa, pero desenterámonos ben. Por la radio, ¿no? Bueno, había radio, entonces era a radio que había. Os de Verín chamábamos de aquí para Verín, para lá, para usar os rapazes todos. Claro. E que ainda E de morreron. aquí había moitos. O que pasa é que estuvo moito tempo sin morrer, pero despois ainda morreron 5. Ainda mataron 5. ¿De este pueblo? Sí. Ainda mataron 5. Fusilados, non? Estuvo moito... Non, muller, na guerra. Ah. Elo iban ao combate e era o que lle tocaba. Así aquí... E despois tiñan o racionamento. Ou non? Sí. Sí, despois daban aí un... medio panico así, portado e ainda houve moito tempo, pero non sei que iba, para dicir a verdad, non a sentimos moito, porque ao mesmo tempo estábamos na fronteira, e se non era de aquí e era lá, sempre se compraba, non era igual co que estaban, porque claro, as 4 provincias gallegas foron as primeiras que xa deixaron a guerra, bueno, non a deixaron, Galicia Claro. e Andalucía. Entón que tiñan máis contacto incluso cos de Portugal a partir da guerra, ou non? Iban máis. tiñamos igual. Igual. Bueno, ela estuvo mal, pero despois logo se puxo ben, logo que en España xa logo hubo de todo. Non. Pero non había contrabando nesa época. Non se pasaban Hai que cos... hubo yo sempre, non grandes contrabandos, pero era o trapicheo que había nas fronteiras, Pero eso sí, Claro. no río. temos hoxe... que... Claro, está Que pasaban daquela? Que pasaba? Era o café, era
pescado, que viñan os camións de pescado e pasaban aquelas caixas ás espaldas, os homes para o outro lado. Así aquí. Café, basicamente, non? E Café azúcar. tamén. Café eran mulleres, pero eran mulleres, uns kilos que levaban por dentro. E que pasaban polo monte ou pasaban... Bueno, por donde podían, os carabineros ata iban na línea moitas veces, pero bueno, era, se despistaban, pero tamén as collían moito. Pero bueno, como tiñan que ir aquí, porque este pueblo era da raya do que... Eu sería a única que nunca puxen nada de contrabando, que eu nunca fun, eu estou falando, pero nunca me gustou o contrabando. Entón, despois, a parte de pauso, tamén o vendían, os que collían Que vendían? o café e eso. O café levábano para Berín, ya había que non viña a buscar aquí. Kilos de café. Así que... E aquí notaron cando foi o ano da fame? Ai, non se va a notar. Veu aquela helada que levou todo. Levou, era claro, o centeno era no mes de maio, estaba ainda que non estaba criado. As viñas marchou con todo, as patatas queimounas todas, claro que se notou. Entón pasaron mal ese ano. Bueno, vamos a pasamos, entón tiñamos que ir a Portugal buscar o pan. Ímase a buscar hoxe un pan, comía, esa mañá xa iba que buscar outro. No, pasouse mal cando foi nesa época. Pero bueno, ainda estamos aquí. Que con fame que con fartura ainda estamos aquí. A veces a fartura ainda é peor que a fame. E ti cantos anos tenes aí, tú? Que? Cantos anos teño? Que gana ter 18? Teño 18. Me pusera un pouco, non foi nada. Teño 89, cumplinos en noviembre, día 8. Nací no ano 17. O día 8 de noviembre de 1917. Nací eu. Está guapísima. Nací na Argentina, Na Argentina. E canto estuvo lá? Bueno, criei-me en España, viñen con 2 anos. Criei-me en España. Había mucha gente de aquí que Sí, emigró moita. a Argentina. Moita. Bueno, ya más sitios, ¿no? De aquí había moita na Argentina. Sobre todo. Eu na miña casa eran... A miña mamá eran 4 fillos. E foron todos... Bueno, todos morreron alá, menos ela. Que non viñámonos. O meu pai tamén morreu alá, o meu papá. Así que... E así a vida. É que estuvo moito tempo alá, a súa mãe. 7 anos. E os demais tíos morreron alá todos. E viñan con frecuencia. Non viñeron nunca. Mandaron fillo para a América como que non manda para o cementerio. Porque a verdad, os meus tíos non volveron. A miña mamá veu, porque veu, pero non. Os outros non veu ningún. E antes era habitual, casi todas as familias tiñan xente fora, non? Sí, moita. Bueno, de que ainda había máis na Argentina, ainda había máis. E morreron todos ali que non viñeron. Había aí de outra familia que morreron, tamén eran 3 ou 4, eran mulleres todas, e morreron todas alá. O que iba non volvía, porque para ganar, porque o diñeiro da Argentina valía moi pouco. Pois, para facer 5 pesetas de... que valía 2 pesetas o peso. A ver, para xuntar, gracias que ia lá, para vivir alá, vivían ben. Que agora aquilo está mal, porque a Argentina é un país rico, son os gobernantes que a teñen así, pero é moi en cereales, en carnes, leite, é rica, que teñen moitas de esas. Claro, hai ricos que teñen todo, pero bueno, ali é onde se empleaban moitos dos que iban. Pero agora está aquilo todo arruinado. Ben se ve que veñen todos para España, pensan que España aquí... E deixan sacar os cuartos do banco. Ali na El Argentina. corralito. Bueno, pois xa lle teño todo dito, que quero máis. Hombre, a verá. Entón, que di? Que antes a vida era mellor que agora, non? Bueno, a vida non era, que agora vívese moito mellor porque cualquera dispón de 1000 pesetas, e antes sabe Dios. Pero usted dixo antes que antes era a xente Pero a vida era máis alegre que agora.
Pero, entón, por qué? Vivíase máis alegre, estaban as familias máis unidas. Agora non, agora con isto tamén que foi da emigración, unha está na China, outra está porque, a ver, hai quen ten 8 fillos e non ten ningún aquí. Antigamente casábanse e quedaban aquí. Pero agora non. Hai familias que teñen 6 fillos e non... Bueno, eu ainda non os teño lexios, pero, bueno, tamén teño ainda unha en Suiza, que xa queda ali. Teño outra para aí en Ontoen, e teño outra en Berín, e teño un aquí. E gracias a Dios. Así aquí. Pero antes estaban todos aquí. Antes vivían aquí, Todos. era lógico que se visen e que visitasen máis. Non salía nadie de aquí. Era o contrabando. E aquí, veces, a raia era que nos mataba. Porque podían haber marchado igual, sentar plaza voluntarios, pero nada, era a raia. Gustaballe máis que a mí non gustou. Pero bueno, cada cual. Que ali era unha gran costureira, ainda eu é. Sí, Era a no. mellor costureira que había para a zona. Era, Ainda non o reconoce, pero é verdad. Ainda non eres unha gran costureira. Que cosía polas casas. Cosía na casa, iba a coser para Portugal, estaba días alá, nestes pueblos así, cerca. Moito cosí. Por iso tamén non fui á raia. Non deixaba de coser para ir á raia. Por menos estaba en casa. Claro. Bueno. Así é que... Ainda fa gustar, ainda lle fixen o traxe de carnaval a don Juan. Pero agora aquí nada. Antes facías o carnaval aquí, disfrazábanse, andábase pueblo arriba, pueblo abaixo, a mellor 2 ou 3 veces na tarde, agora nada, aquí nin se conoce o Todo o carnaval. mundo a Berín. Aquí non se conoce o carnaval. E antes que días eran, cando se celebraba aquí? Celebraban un día ou varios? 3. Bueno, eran 3 días. Domingo, lunes e martes. Era lunes, martes e domingo. E o mellor o domingo antes. Que era o domingo primeiro e o corredoiro. Pois era o magro, pois era o gordo. Entonces, había quen iba todos os domingos, se disfrazaba. Pero agora non. Agora nin se conoce. No, todo se pierde, todos los pueblos pequeños por tener uno grande al lado. Antes tamén había máis xente, non? Agora aquí non hai nada. Bueno, tamén, bueno, vamos a ver aquí no pueblo mismo, porque todo ven aí por a carretera fora onde chega o pueblo. Pois aquelas casas están todas habitadas. Pois esas que están aí eran todos do pueblo. Estaban todos no pueblo. Agora non, aquí só hai vellos. Contándolle do 80 para arriba, son todos os que hai. Aí nun cruceiro, o total que... Estou eu e outra veciña ali, 2 veciñas. Unha está sola e a outra sola está. Despois hai na plazuela esa, hai outra tamén sola. Hai outro matrimonio xa de 80 anos, os Camilos eses. Tamén están solos. A Rosa está só, tamén con 80 e tantos anos. Todas, a Olimpia, só hai vellos. Así é que mira. Bueno, vellos somos trapos, Elia. Bueno, e nós tamén somos. Como era, como se vivía aquí en Feces? Como se vivía en Feces, moi mal. Aquí en Feces vivían 2 ou 3, o resto do contrabando. Tiña que ir buscar contrabando para vivir, para darlle aos fillos de comer, porque naqueles tempos eu pouco estuve aquí, pero bueno, porque como era filla dun guardia, anduvemos por pueblos, por aí, pero aquí pouco había que ir ao contrabando, pasaban as noites no río, pasando o río e pasando malo. Había uns cuantos que sí vivían, pero os outros vivían mal, claro. Na guerra, gracias a Portugal, senón aquí tamén non había nada, claro. Que iban buscar cualquier cousa a Portugal, e ao mellor ainda estaban peor que nós, pero bueno. O pan iban a buscar a curral de vaca, hermano, eu con a miña chaqueta para comer. Claro. Claro, porque aquí había 2 ou 3 que eran cosecheros e tiñan e facían, pero outros, nada. A ver, Ela é experta, ela é periodista. a ver, entonces, Ela é xornalista. Entón prohibiu aquí sempre. eu non, Non. non. Eu nací en Berín, nací no ano 1925. E criei-me en Berín con os abuelos. Tuve hasta a edad de 9 ou 10 anos.
Despois xa, como había máis irmãos, trataron de levarme porque dice despois non teñen cariño aos outros. Ah, claro. Claro, e despois levaronme, estuve en moitos pueblos, estuve en Puente Barjas, estuve en Baltar, estuve na Xironda, estivemos así en moitos pueblos, claro, como era fimos de guardia, tínhamos que andar por aí por os pueblos. Despois xa, cando retirou o meu pai, pois xa viñamos aquí, xa nos quedamos aquí. Porque era de aquí o seu pai. O meu pai non era de aquí, naceu aquí e casouse aquí, a miña mãe sí que era de aquí.